Bueno, bons días a todas e a todos. Gracias por estar nesta presentación que vamos a facer do que é o parte do verán, o mes de xullo, donde, bueno, pues damos por comenzo este fin de semana o Carnaval de Verán, que, como ben sabedes, pois está acudendo cada ano un pouquiño máis de auxe, esperemos que neste caso pois que tamén sea así. Decir que temos máis participación, temos a Asociación Cultural a Música Batucada, a Asociación Cultural Amigos de Partovia, a Asociación Cultural Os Nevadiños, os Parrandas do Irixo, a Asociación Cultural Os Rixubeiros, a Asociación de Mulleres Cultural de Ocio e Tempo Libre Lumareda, a Asociación Cultural Os Picapedras de Cea, a Asociación Cultural Os da Caña, Comparsa da Moeiro, Carrozas Portavións, Comparsa da Moeiro, Carrozas San Marcos, Asociación Cultural de Mandrás, e comparsa Os Carrilas. E, como ben sabedes, finalizaremos con a actuación da Orquesta A Noria. Bueno, dicir que é unha orquesta musical para que a xente disfrute, baile. O percorrido do verán é distinto ao de inverno. Partimos do Veracruz, da Praza do San Ramón, baixamos Curros Enríquez, chegamos á Rotonda, baixamos a Julio Rodríguez Soto, subimos polo Centro Galego de Buenos Aires, subimos Tomás María Mosquera e Rosalía de Castro, para finalizar, pois tamén unha vez, pois as comparsas e todo aquilo grande que se traia, pois que finalicen na Plaza de San Ramón. Eso é con respecto ao Carnaval de Verán. Aquí quero agradecer tamén a hostelería, a súa participación, donde 43 locales fan unha aportación para estes premios, para estas cousas, para que teñan, pois, podamos traer. Todavía estamos aí pendientes de un par de carrozas máis que, por motivos personales, nos van a confirmar, principalmente da Moeiro. Quero nombralos, pois que tamén porque agradezco a súa participación: Casino, Alameda, Peñasco, Hawái, Naila, Bragüín, Ernesto, Estate Quieto, Cacho Piza, César, Bohemian, Abadía, Os Amigos, Parrillada Conde, Pulpería Ruzo, Copetín, Fetiche, A Última, Curruncho, San Andrés, Mesón Veracruz, Fas, O Pendello, Ventura, Soldado, Ananás, Barpaco, Gelo, Belmont, Amelie, Garden, Plaza, Tropicana, Aldara, Little Galicia, Vaivén, O Meu, Fuchela, Ojana, Hotel Arenteiro, Derby e Masins. Bueno, pois, vese que hai unha implicación bastante importante do sector da hostelería, e é moi importante porque beneficia ao pueblo e beneficia a todos. Eso é con respecto ao Carnaval de Verán que empezamos este día 11. Despois, bueno, pois o seguinte acto que se fai a través da Concellería de Turismo con colaboración de Cultura, que sempre estamos da man, como ben sabedes, é a mostra de viños, que vai ser o 24, 25 e 26. Inauguramos o 24 aquí na Plaza Maior, vai ser poñer unha carpa con os stands, e temos como novedade unha adega de Portugal. Carballiño e o Ribeiro, como ben sabedes, están hermanadas. Carballiño ten moita denominación de orixe, entonces admitimos simplemente bodegas do Ribeiro e desas vilas, deses povos, cidades que estamos hermanados, como é en este caso a Lilló. É unha adega de Lilló, de 90 Padovana non puderon confirmar a asistencia, pero, bueno, polo menos temos unha de Portugal. Van a estar amenizadas por animación dos grupos Feitizo de Pau, grupo musical tradicional do Carballiño, Celtia Irevire, e banda de gaitas de danzas do Irixo. Eso vai ser continuamente para que esas 9-10 bodegas pois teñan tamén agradecer indudablemente a súa participación, a súa colaboración. É unha festa que entendemos que cada vez vai un pouquiño máis. Non queremos compararnos con outras para nada, simplemente pois apoiar ese apoio Carballiño Ribeiro. É do único que se trata. Logo, pois, pasamos a Semana Grande para pequenos, a Semana Grande para nenos, que vai estar amenizada vai ser 27, 28, 29 e 30. O 27 vamos ter festa de agua con hinchables, festa da espuma con contacontos, gincana infantil,
o 28, Festa da Espuma, Contacontos, o 29, Gincana Infantil, Paco Pacola, que é un animador importante, e o día 30 a festa Holi. A Holi, como ben recordades, a Holi Pulpo, que queríamos estamos en ubicala aquí ben na Plaza Maior ou na entrada do Parque Municipal. Bueno, pois con respecto ao meu, pois compartido co meu compañeiro Diego, ahora Diego vai vos seguir falando un poquinho do resto das actividades. Ben, bo día a todos e a todas. Para nós é un auténtico placer volver a presentar unha programación variada. Eu penso que dende música, de teatro, exposicións fotográficas, actividades infantís, como dicía o meu compañeiro Manolo, cine. É unha programación variada e eu penso para chegar a todos os públicos nunha vila que é o gran referente de Galicia, do interior de Galicia, a nivel turístico. Hai unhos días comezamos o Festival Feito no Carballiño, un festival pensado para que os grupos da vila teñan a oportunidade no seu pobo de poder tocar. Vimos a Marta Bravo, vimos a Mino, e tamén vamos agora a falar tamén desa cita que se desenvolve. Tamén paralelamente tamén Potiños ten exposicións fotográficas espalladas pola vila, pero agora a cita despois do entroido de verán, como decía Manolo, que vai ser este sábado, o domingo temos Cine na Rúa con Rondallas, unha das películas do ano de Galicia. Tamén a través do colectivo do Cine Clube temos outra vez a edición de Cine de Flores, que será o 14, 15 e 16 de xullo. Despois tamén hai un monólogo de Alberto Montes, galego pode ser o calquera, que dentro da rede de dinamización lingüística no propio auditorio. Tamén por parte da Fundación Iso dos Poetas temos a Festa da Palabra. Neste caso temos festa dedicada á poesía medieval galega, co trovador Fernán Páez de Tamalancos. Temos un concerto feito no Carballiño o sábado 18 ás 8:30, que neste caso temos a Cervan e Sueños de Ítaca, será na Praza Maior. Unha novidade é que incorporamos o mes de xullo tamén o Festival de Títeres, un festival que está funcionando moi ben nos últimos anos, unha forma de chegar aos máis cativos ao mundo do teatro, e que neste caso se desenvolverá na esplanada do parque, como ven sendo habitual, porque é un espazo que queremos potenciar, e será do día 20 ao día 23. O día 20 teremos historias viaxeiras do Camisei Vai, de Momoc, máis un obradoiro. Tamén o día 21 temos o Grúfalo, de Carmen Domecq. O día 22 temos Pipo, o páxaro que non sabía voar, de grupo Trémola. O 23 temos Latexos, as lendas do Castro, de Caparota. Estes, na súa maioría, van acompañados tamén de obradoiros infantís para que tamén potenciar un pouco a participación dos rapaces. Ademais, neste mes de xullo tamén vamos ter o sábado 25 o Festival de Habaneras. Tamén imos ter o mércores 29 o concerto de Tacrolimos, neste caso un grupo vencellado tamén ao Carballiño, no que está Gonzalo Barge, e tamén habrá actividades como de animación a lectura, que será o xoves 30 contra a Lará. E a maiores tamén queremos dicir que durante o verán se vai desenvolver música na feira. Os días de feira vai haber diferentes grupos pola vila espallados. Neste caso, o 31 temos a Polocán, pola Vica Bailocán, e despois tamén o mes pecha nese día de feira a noite o grupo Burning, que, como sabedes, está anunciado xa, un dos grandes referentes da historia do rock de España, que vai estar na nosa vila. E a maiores tamén temos un compromiso adquirido tamén cas parroquias co rural do Carballiño, e tamén por iso queremos facer mención das festas que temos por diante. Neste caso, o 18 de xullo temos o Carmen e Señorín, tamén temos a Santa Mariña en Longoseiros o 18, e aparte, como sabedes, temos a Gran Romería da Madalena o día 22 de xullo. Para nós, dende logo, eu creo que é unha boa oferta cultural para o Carballiño, pensada para todas as idades, tocando diferentes paus e, sobre todo, un pouco animando moito de rúa a nosa vila, que eu creo que nos axuda a reforzar ese concepto que temos de referente do interior de Galicia, e que, ademais, entre a Concellería de Turismo e a Concellería de Cultura, eu penso que xa formamos parte desa programación que a xente que chega a Galicia engadindo o elemento gastronómico co Parque Municipal e ca Veracruz, que completamos unha oferta turística moi importante e un esforzo tamén municipal importante.